O presidente da Deputación vén de comprobar en Abadín e Vilalba o resultado das obras na estrada provincial LUP 0106, nas que se investiron preto de 200.000 euros. José Tomé supervisou xunto coa rexedora vilalbesa Marta Rouco e edís de ambos concellos estas melloras, executadas en 2 treitos que suman preto de 4 kilómetros desta vía que conecta as parroquias de Corvite e Corbelle. Os traballos realizados incluíron a reapertura de cunetas, a pavimentación da calzada con aglomerado en quente e a renovación da sinalización horizontal mediante marcas reflexivas brancas. Segundo destacou o presidente, ademais de mellorar as comunicacións entre Vilalba e Abadín, esta vía é estratéxica para a mobilidade e o desenvolvemento de toda a comarca chairega, xa que conecta a autonómica LU 113, que vai de Rozas a Abadín, ca Estrada Nacional 634, unha das principais vías de comunicación do norte da provincia. A súa mellora facilita, dixo, o tránsito diario de vehículos e persoas, tanto en desplazamentos particulares como profesionais, e contribúe á vertebración territorial da provincia. Ademais do seu uso funcional, tamén ofrece acceso a puntos de interese turístico, natural e patrimonial, como a Ruta dos Muiños ou a Igrexa de San Pedro de Aldixe.